Moi boa tarde. Teño un pequeniño problema cas miñas vermicomposteiras que, a pesar de estar moi contenta de como traballan e de como as teño, son de un material que dura relativamente pouco, porque hai veces que non me duran nin un ano e teño que estar seguido a cambialas. Entón estaba pensando en facer unha cousa un pouco máis perpetua e comprín estas caixas para facer o mismo sistema de vermicomposteira, pero con caixas duraderas. Invítovos a ver o proceso todo, aínda que non estou moi segura de como teño nin que empezar, pero, bueno, paso a paso, vamos indo. Si queredes, acompañádeme. Teño esta caixiña que é blanca, que vou a utilizar para poñerlle o grifo para recoller os lixiviados. Vou a intentar adaptar un grifo que teño vello e intentar poñerlo nesta parte de aquí de abaixo. A idea sería poñer o grifo canto máis abaixo, millor, para que os lixiviados nunca queden estancados, digamos, na parte de abaixo. Entón, pois eso, intentar centrar e poñerlle o grifo aquí, contra a parte máis baixa da caixa. Faltábame as gafas de traballar. Bueno, vou a intentar furar con esta palomilla para que me faga o buratiño redondo para depois poder poñer o grifo. A ver... Saleume genial. Vamos a cruzar os dedos para que encaixe ben. E vamos a mirar como vai. Ir vai ben, pero penso que lle vou botar un pouquiño de xica, por se acaso pola parte de fora, máis pola parte de dentro, antes de enroscar o grifo. Vamos coller a xica. Se hai algo que sexa pringoso son este tipo de chismes, pero son bons para sellar casi todo. Así que vamos alá. Ups. Me faltan os chismes estes que nunca me acordo. É que quede ben apretadiño. Aí está. Aí está. É o mismo que por fora, pois vamos a poñer por dentro. Vamos a botar aquí tamén un cordonsiño de xica para asegurarnos ben que non nos escapen os lixiviados. Agora voume a pringar, porque eu andando con estes chismes pringome, pero bueno, se se mollan ben os dediños na man, suele ir bastante ben. E agora pola parte de fora, pois igual. Está me quedando como se fora unha profesional, E estou sudando gota a gota porque non sabía moi ben como vai ser. Pero bueno, nin tan mal. A idea é que quede ben selladiño
para que non pinque agua. Eu penso que máis ou menos xa está. Vamos co seguinte paso. Ora hai que deixar secar, ben, pois, dun día para outro, un par de días. E despois, pois, antes de montala, habería que botarlle agua para comprobar que non teña perdidas. Eu penso que non, que está ben, pero bueno, agora hai que esperar. Vamos a furar a seguinte caixa. Agora o problema que máis me preocupa é facer os furados a esta caixa solo de drenaje, o sea, que pase agua e que non sean capaces de pasar as miñocas. E non creo que exista unha broca tan fina, pero teño visto así en internet que con un clip, é un invento, e abrindo así o clip, e agora poñéndollo así aquí de xeito a un mechero, vou ver se son capaz a furar a caixa. Tampouco non é que lle fajan falta tantísimos furados, pero os que lle fajamos teñen que ser máis finos, non sei como se ve isto, teñen que ser moito máis finos que ningunha das bichocas, porque senón vanse a colar polos furados, e non as queremos no lixiviado, porque senón pudrirían ali. Así que vou intentar poñelo aquí. Teño así o cli aberto. Pois mira, funciona ben, a ver. O invento non está mal, que funcionar, funciona. Trátase de quentar o ferro, que o quentemos así, e de cada furado volver a quentar. Paciencia, pero bueno, polo menos funciona. Perfecto. O seguinte paso é furar estas caixas de tal maneira de quitarlle casi toda a base de abaixo para que teñan comunicación entre elas. Rebarbadora. E agora cambiamos as de ver polas outras de traballar. A idea é que unha caixa con un grifo, pechada estancamente, recolla os lixiviados. A segunda caixa, con furadiños super pequechiños, sea capaz a drenar os líquidos e os lixiviados todos das miñocas sin que elas pasen á primeira caixa. Entón esta iría xusto aquí. E despois, estas caixas que terían comunicación directa, sería para poñer encima. E esta sería a vermicomposteira, e con unha sola tapa. Xa estaría lista. Mañán enseñovos como trasladar as miñocas para a súa nova vivienda. A idea das caixas é que sean apilables, non encaixables, o sea, que non encaixe unha dentro da outra, porque senón quedaríanlle moitos huecos. Estas, como podedes ver, teñen por aquí un perfil que encaixa perfectamente ao pousar encima desta, e xa non tería problema de que lle entrase agua. Ainda que lle entre unha pouquiña tampouco non pasa nada, pero como a vamos a poñer en un sitio estratégico onde a chuvia non sea moi intensa, pois non vai a ter problema. As miñocas necesitan tamén algo de aireación, non poden estar en un sitio estanco porque non estaría ben nin a comida que lle botamos nin elas. Tendesvos que fijar que teñan algo de aireación. Eu neste caso, pois como teñen estes daqui, xa lle chega bastante porque o teñen tamén polo outro lado da caixa, aquí tamén ten outro, quero dicir que xa lle chega. Pero se foran máis pechadas, máis estancas, tendes que ter en conta de facerlle algún furado máis sempre na parte de arriba da caixa, o sea, en esta caixa furaríamos por aquí algún furado, porque na parte de abaixo se furamos como que lle deixamos máis fácil as miñocas que escapen, e a parte de aquí de arriba non escapan tanto porque non acaba nunca de chegar o humus hasta aquí, hasta a beirada, porque esta esquina de aquí
que lle deixamos non lle permite. Se non ten a vosa aireación, uns buretiños de nada, 1, 2, 3, 4, e listo, xa lle chegarían tamén. Estas son as dúas vermicomposteiras que vou a sustituir polas caixas. Como veredes, están bastante dañadas. Ás veces duran máis, pero ao estar á intemperie, este material é o que ten, que se descompón e se desfai rápido. Pero primeiro, e antes de nada, o que temos que facer é botar agua na caixa que vai a recoller aguas, na que pusemos o grifo, para comprobar que non caia agua ninguna, porque o principal desta caixa é que recolle os lixiviados e non os pode perder. Non pode perder nin gota de agua, así que vamos lá a encher con a juña mentras imos vaciando as vermicomposteiras. Aquí, mirad, entrou un retiño. Bueno, aquí están elas a traballar moitísimo. Pero aquí vedes, entrou un ratiño, esta caixa está bastante rota. Entón, pois, vamos a cambiálas de hotel. O tipo de bichocas que se utiliza para facer o vermicomposteiro son as californianas. Hai dous tipos, hai na Andrea máis hai a fétida, pero neste caso danos igual, porque viven bastante ben as dúas en cautiverio, viven ben xuntas, viven sempre contra a parte de arriba e son moi boas descompoñedoras, o sea, reprodúcense moi ben. O sea, que dá igual que teñas unha ou que teñas outra clase de bichocas, con que sea californiana, que son as únicas, bueno, hai máis, pero son as que mellor viven así en cautiverio, pois xa estarían ben. Este mes non é o mellor para facer este tipo de cambio, porque están en plena actividade, están moi activas, seguro que teñen os ovos postos e así, e estou nas molestando bastante. Pero, bueno, como que tin o vermicompost fai como un par de meses, cando foi para plantar as cousas todas da primavera, agora mesmo están, claro, teñen a composteira a tope. Pero, bueno, o importante é que agora nestas caixas van a quedar xa como máis estables, máis establecidas, e non as vai a molestar ni un solo rato. Que nestas entroume un rato. Como podedes ver aquí, isto foi posiblemente de formigas ou así, pero todo isto é dun rato, porque os ratos gustanlle as miñocas, e viñaron a comelas, claro. Este tipo de caixas están ben, o que pasa que non é un material moi resistente, e hai moitos bichos que as veñen a roer. E o malo que ten é que, claro, hai veces que non dura ni un ano, e hai que estar a cambiar, por iso decidín facelos a perpetuo e resistente pa anos. Este tipo de miñoca, a californiana, dame igual que sea andreica e que sea a fétida, viven moi ben na parte de arriba, o sea que sempre van a estar na primeira capa superficial de uns, todo máis 20 centímetros, e despois de aí para baixo xa sería todo humus, o humus que vai deixando a miñoca, así que só vou a quitar esta primeira capa e cando empece a haber menos miñocas, xa vou a utilizar isto como fertilizante. Pero despois, vedes, aquí abaixo, isto xa hai menos lombrices e isto queda como fertilizante. Isto leva aquí moitos anos e hai niños de rato por todo. Ala. Este é o meu mellor rateador que teño na casa. Que hai por aí? Que hai por aí? Sí, hai algo por aí? Teño que resender moitísimo a ratos. Bueno, o importante da vermicomposteira é que non lle dea demasiado o sol. Aínda que poñer en un sitio tranquilo, que non teña como ruidos constantes, como un can ladrando continuamente ao seu lado, ou que un aspersor, por exemplo, de agua estea seguido baténdolle aí cando abra o riacho. Entón, nun sitio tranquiliño,
e debaixo dun árbol e a sombriña, mellor. É que non lle deu o sol do mediodía. Entón, vamos a preparar a cimentación. Isto leva xa aquí un bocacho con agua, cheiño de agua, e non pinca nada, nin está mollado. O cal quere dicir que son unha experta fontanera. Que non me pinca agua ninguna. Está genial. E agora vamos a comprobar que o grifo funcione, claro. Perfecto. E agora xa vou a empezar a acomodalo no sitio e a montar a composteira, a vermicomposteira. Sempre lle hai que poñer unha base no chan porque unha para aislalo do chan un pouco e outra porque debaixo desta base sempre van a andar os ratiños e as toupeiras a facer furados e vai a perder estabilidade. E despois outra que a base ten que ter un pouquiño de inclinación cara adiante, cara ao grifo. Pouquiño, con que teña 1 centímetro que lle faga isto, para que os lixiviados sempre estean cerca do grifo e veñan para aquí, que non queden estancados nunca na parte de atrás, porque se non pois eso podería criar como a lodo ou así, se bota moito tempo estancado. Así, desta maneira, cando vai habendo os lixiviados, sempre van a vir máis para a parte de aquí. E así nunca temos aquí estancada. Bueno. As mudanzas sempre son duras. Minhas probes que mande tombos levaron. Pero bueno, ahora xa está na casa definitiva. Un pouquiño de frutiña fresca, aquí nunha esquiniña. A verdade que estou moi contenta de como quedou. Nas tiña todas comigo porque, bueno, é un cambio. Levo con este tipo de caixas anos. Era un cambio, pero creo que foi para mellor. O de poñerlle a caixa da baixo blanca, a verdade que foi unha casualidade. Era porque a tiña era para aproveitala. Pero realmente agora vexo que hasta é un bon invento, porque a parte que é máis baixiña é o líquido chegaría lle ben. Así podo ver tamén o líquido sin ter que abrir ou tirar ou tal, vese perfectamente. Agora só hai que deixalas tranquilas e que volvan outra vez a reactivarse, porque anduven con elas a tombos todo o día, e entón as probes han de estar sufrindo. E nada máis, esperemos que vaya ben o invento, e por hoxe pois non teño nada máis que vos enseñar. Coidadevos, portádevos ben e sede moi felices.